verbena de antes é baile e música, pero é moito máis. É outra forma de entender a diversión, a forma que tiñan de entender a diversión nos anos 40, 50. Das verbenas todo o mundo participaba, todo o mundo bailaba. Valses, polcas, mazurcas, rumbas e, por suposto, muñeiras e xotas.